Operación. Dentro había unha camiseta azul con debuxos, perfectamente pranchada e dobrada, colocada no medio e medio do paixón, como para evitar que o contacto cos laterais a poidesen burrar ou perxudicar de algún xeito. O azul da camiseta era suave, e os debuxos parecían querer imitar uns debuxos a lápiz dunha crianza, pero no seu conxunto era unha camiseta bonita, chamativa pero armoniosa. Non me atrevín a collela de tan emocionado que o vía. «Gústache?» preguntou. «Sí, a verdade é que sí», respondinlle. «Colla, é para ti. Quería envolvela, pero non me dou tempo», dixo desculpándose. Ia botarlle a man cando caín na conta. «Como que para min?», preguntei. «Sí, para romper o xeo», dixo con naturalidade. Eu botei contas. El medio espido, a cama ao noso carón e a camiseta para romper o xeo. As cousas cadraban. Por sorte para min non percibiu o que me pasaba pola cabeza, e por sorte tamén comezou a dar explicacións antes de que eu me tirase enriba del e fixese o ridículo máis espantoso da miña vida, que xa tería mérito. Aínda que igual a estas alturas non fai falta, polo menos a min, e a ti tampouco se che ve moi incómoda. É unha situación extraña, eu coñézote, bueno, non exactamente, dixo mentras me animaba a coller a camiseta. Collina e desencarteina con cuidado, aparentemente era da miña talla. «Vexo que non che chama a atención, igual xa o sabes», dixo. «Sei o que?», preguntei. E pregunteino con desconfianza, porque o rapaz era moi agradable en todos os sentidos, pero ben coñecidos eran uns escuros métodos da Garda Amarela para conseguir os seus obxectivos. «Vexo que non», dixo el. «Dun tempo a esta parte soño contigo». Podía emocionarme, se non soubera o que significaba soñar con alguén naqueles tempos. Ninguén soñaba, agás nós. Eu era máis de soñar acontecementos, Priscila soñaba cousas, Clara tamén soñaba xente. Sentou na cama e seguiu falando. É unha sensación extraña. Tardei en decatarme do que era. Ao primeiro pensei que me pasaba algo, que me estaba volvendo tolo. Como imaginarás, non llo contei a ninguén, dixo sinalando o seu uniforme. Bueno, non sei se o imaginarás, nin sei se debo contarcho a ti, pero os soños son de urxencia, e ti és desas que dis que son sonámbulas, así que posiblemente sexas das poucas persoas as que lle poida contar. De calquera xeito, agora xa está. Comezou hai uns meses. Ao primeiro nin lembraba o que soñaba. Só tiña a sensación de que traballara toda a noite e erguíame canso como un burro. Despois lembrei pequenas cousas. A sensación de soñar contigo, pero aínda non podía definir o aspecto que tiñas. Nin o que facíamos exactamente. Co tempo, os soños volvéronse máis claros e conseguín lembrar o que nos pasaba, e a túa cara. E aínda así pensaba que non eran máis que soños. Sabía que non representaban un bo sinal, porque eu, precisamente eu, estou entrenada para acabar con este tipo de cousas. Claro que no entrenamento non me explicaran do xeito que eu sentía, e pensei que non se trataba do mesmo. A min dixéranme que a xente que soñaba era máis ben como a ti, amarse, máis doutra maneira. Doutra maneira que eu non son. De feito, case toda a miña vida adulta pertence á Garda. Nunca me pasou pola cabeza nin cumprir nin a máis insignificante regra, por iso non lle dei importancia, ata que te vin. Eu tamén sentei, porque vin que a cousa ia para largo. Xa non podía dicir que soñaba sen máis. Ti era real, e comecei a pensar que as cousas que soñaba tamén o eran, ou peor aínda, que o ían ser. Podía ser, claro, soñaba xente, pero co pasado, para o noso tema, era nos útil así. Non sabía de ninguén que soñara co futuro, nin imaginaba que se podía. Bueno, eu sí que soñaba co futuro, pero non con xente. O meu, como dicía el, eran máis sensacións. Sensacións de que algo ia pasar, ou de que algo pasara. Supoñía que eran efectos secundarios das viaxes, e tampouco lle dera importancia, nin lle vira utilidade para supoñer que fosen outra cousa. E seguiría sin ter importancia, soñaría contigo, e que, con non contarlo a ninguén, tiña solucionado. Fun investigando con discreción. Non creas que hai moita información. Supoño que a ninguén lle interesa relacionarse con vos. Dis que sodes perigosas, e que podedes acabar con nós, e esas cousas que dis que facedes que imagino que saberás cales son. Tantas cousas se dicían tantas, que ás veces doíame a cabeza de finxir que me escandalizaba e me asustaba cas borradas que se supoñía que facíamos. E onte comezou a dicir con gravidade. Por certo, chámame Damián, dixo interrompéndose a si mesmo.